que ben se está. A ver quen das tres atopa antes algún parecido. A quen se lle conte. Logo de que tanto te rís. Eu non lle vexo a gracia por ninguna parte. Pois eu sí. Non sei cantos anos sabía que non estaba deitada nun prado. Ai, pois eu non hai tantos. Madriña! Máis dos que quixera, iso desde logo. Rite. Has de rir de vez cando me teñas que erguer daqui. Ai, entón será mellor que quedes deitada que de pé. Eso sempre. Se é para algo, claro. Porque estar deitada na erva para nada... Como que para nada? Estamos mirando o ceo, que non é pouca cousa. Vasme comparar. Estar mirando para o ceo con estar nel. Que é onde se está cando se está fuchicando con alguén aí ben a justo na erva. Madriña, xa está, e deixe de protestar, muller. E mire que nubes bonitas. Mira, aquela dai non vos parece... Mira, a min aquela pareceme unha rapaza tocando, non ves a melena que ten? Unha rapaza tocando a guitarra. Igualiña. Vea, madriña. Vos tedes moita fantasía. Eu nas nubes nunca vin outra cousa que non fora nubes. Onde vedes vos iso logo? Bueno, agora xa non está, pero porque se foi transformando. Xa. Claro, xuntouse con outras e desfíxose. Non se desfixo. Transformouse en outra cousa. A nube solitaria uniuse a un grupo máis grande para axudar a facer unha figura que por si soa non sería quen de facer. É como unha especie de cooperación natural. É como unha especie de demostración de tolerancia, sabes? Como así, como unha solidaridade de integración. Sí. Mira, Isaura, Benedita non volvería a fumar daquela erva que che naceu a ti na horta. Parecedes parvas. Non sei de que vos rides. É igual que isto que o dos músicos ao vivo, que antes andaban todos por solto e agora son unha piña. Ai, se ti o dis. Sí. Sí. Ai. Tosindo por vas ter sorte que mira que negro se está poñendo isto. Pois ala, veña, vaimos, que xa está ben de tanta leria. Ainda nos vai coller a auga. Esperade, que se cadra ainda aguanta. Aguanto, vos a vos, que teño unha paciencia. A ver, veña, axúdame aquí. Bueno, espere aí, que primeiro vamos nós, depois... Ainda non me vou dar el rido de aquí, xa está, xa vou quedar aquí. A ver, Benedita, axúdame o que? Bueno, necesito tempiño tamén, a ver. A ver, cólleme aí. A ver. Oi. Fai firme! Cuidado, Benedita, que ainda vas ir ao suelo, déixame a min. Vai, que tienes máis, espera que vai ela, que ten máis man ela. A ver, agárrate aquí do sitio. Onde? A ver, onde poidas. Aí, estás. Aí. Cuidado, Isaura, que engaña, A ver, que vas, Mascarti tamén. Unha, dúas, tres. Vai. Viña. No, a mí non me volvedes coller noutra, A quen se lle conta andarse tirando pola erva. Ai, pois eu pasei no ben, Ti pásalo ben con calquera cousa, non faz máis que rir. Mirar para as nubes. Para onde hai que mirar é para onde se poñen os pés. Para as nubes únicamente se tes alguén en riba. Así, sí. Claro. Está quieta! Bueno, ai, que carácter, chica. Era o que? Ui. Ai, xa entrou a xente toda, Foise o noso tempo. Que xente? Bueno, pues nada, presentamos e xa está. Ai, coño. Empeza ti e entón despois xa seguimos nós. No, seguirás ti, A mí non me meter nisto. Boas noites. Somos as fillas bravas. Fillas porque somos o que somos gracias ás nosas nais. E bravas porque somos valentes, traballadoras e duras de roer. Pero tamén somos festeiras, ajústanos a leria. E ali onde hai diversión sempre estamos. E se non levamos a nós. Vimos as tres do lugar de Momán na parroquia de Trabancos no concello de Padrenda. Un sitio onde as mulleres son donas dos seus corpos, das súas casas e das súas terras. Dos corpos porque son seus. E das terras e das casas porque as herdaron das súas nais e estas das súas aboas. Eu son da Casa da Pinanta, chamo-me Isaura, e teño hoxe aquí comigo a dúas grandes cantadoras e pandereteiras, dos Inda de Cachán e máis Benedita de Cachán. E voulle pasar a palabra agora a máis guapa, Benedita, veña. Marche, vale. Hola, sí, bueno, son eu a máis guapa. Bueno, estamos aquí para presentar a segunda edición dos premios Martín Codas da música. Vamos a ver. Gracias. Sí, veña, que se note aí a alegría, veña. Aí.
Pero que? Vamos a ver, son da música ou son do viño? Son da música, muller, o que pasa que patrocinaos un viño, entendes? Bueno. E organiza a Asociación Músicos ao Viño. ¡O vivo, muller! O vivo. Músicos ao vivo. Sí. Está pensando. Este ano presentáronse máis de 300 proxectos e vas a entregar máis premios porque hai moitas máis categorías. Claro, como moitas máis. Bueno, algunha máis, madriña, algunha Bueno, máis. pois fala claro, non é o mesmo algunha que moitas. Bueno, eso tanto ten. Vanse premiar tamén os festivais, as salas e os medios. Hai que premiar, alo. Elo. No, pois... Hai que premiar. Logo... Aplauden. Por favor, a quen lle vai haber que dar un premio vai ser quen aguanta hasta o final. Se hai tantos premios, vai ser que no mar non mereza. Ai, ata o final imos estar nós, madriña. Ai, non, fala por ti, Ai, e máis por ti tamén, que non estamos os tres aquí por casualidade, Nos estamos aquí para que esta xente lle quede claro que as mulleres non só gobernamos nas nosas casas, nas nosas leiras e nas nosas vidas. As mulleres tamén gobernamos fora delas, incluído no mundo da música. Desde sempre. Sí, aí vai che dar a razón. A nós pedíronnos hoxe que estuvéramos aquí para que quede ben claro que sendo mulleres non estamos só para parir, Sendo mulleres somos transmisoras da tradición e dos valores e da cultura e da lingua e da música deste país, por suposto que sí. Moi ben falada, Isaura, que ben fala, verdad? Moi ben. Oe, moi ben. Que ben fala. Fala. Que ben fala. Fala moi ben. Hai políticos que non falan tan ben como ele. Ni siquiera eso da coleta, mira que me gusta. Que lle dera. Bueno, e con nós quixemos traer un anaquiño de Momán para que se saiba como é a nosa aldea. Como vai ser? Preciosa. Preciosa, sí. Entón trouxemos un poquinho de Prado, trouxemos un poquinho de Ceo tamén. Sí. É mala bañeira e malos somieres, claro. Hai que contar as cousas como son. Canta claro, dille aí de quen é o somier. Bueno, aquel que está máis vencido é meu, porque levou moito trote. Madriña. Bueno. Logo, non diga que contar as cousas como son. Bueno, Pois sí, Bueno, pero nós agora o que vamos facer aquí é o que máis nos gusta, que maiormente é cantar. Pero quedamos en que non cantábamos soas. No, que trouxemos unhas veciñas de mamá. Vide, nenas, pasade pa aquí. E de quen veñen sendo? Estas son casi todas das casas das amaianas, das maianas, sí. perdón. Ai, é verdad, muller. Pasa pa aquí, as maianas, vinde, bonitiñas, vinde. Ai, ves. Me peguen. Aí A ver, está. a contra a miña poña. Esta. Gracias. Hola, rapazas, que tal? Bueno, Sabes, todas. pois vamos botar unha peza para darlle un pouco de alegría, vale? Veña. Estades, nenas. Veña. Vai. Chamaches me pilla brava, collaches que me ferías, no me siento avergonzada, será iso que querías, ay a la la, ay a la la, ay a la la, ay a la la. Yo no tengo ni quiero tener un padre que tengo buen arreglo con una madre, con una madre, con una madre. Yo no tengo ni quiero tener un padre. Ai, pra arreglar la miña vida, de me valín sempre soa, e así será miña filla, como súa nai e
uy, señor mío, no hay nada que hacer, la que quiere no quiere, siempre es la mujer, siempre es la mujer, siempre es la mujer. Padre y uy, señor mío, no hay nada que hacer. Ay, Muy bien, muy moi bien. ben, moi ben. Moitas gracias. Bueno, nós agora quedamos aquí para que cando vayan collendo os premios nos tocamos a bandeira e tal. Non quedamos nada. Xa están elas aquí, que queden elas para tocar, que eu xa teño gana de sentarme, que me están hinchando os pés. Bueno, Que queden pues elas. nada, muller, nós vellas marchamos un pouco, quedades aquí, xa sabedes, tocades... Cando suben, pois vos tocades o cosecha. Bueno, non Eles tocan. aplauden igual. Non tocan mal, non, estas. Bueno, faltalles algo de callo. Faltalles pero tocan callos, ben. sí. Tocan mal, pero ainda teñen que Bueno. facer puño de carallo. Moito anda. puño, sí. Boa noite, Moi boas noites. benvidas e benvidos a esta festa da música galega. É un placer poder presentar este primeiro bloque de, entregar o primeiro bloque de premios. E comezamos. Comezamos xa? Non vamos a improvisar nada? Como queiras. Despois de todo o que fixeron aí as fillas bravas, non? Como queiras, pois veña, vamos adiante. Serios. Os proxectos finalistas na categoría de blues, funk e soul Cats and Monkeys. Baking Blues Band. Víctor Aneiros. e o premio vai para... Que nervos, non? Sí. Cats and Monkeys. Ella sabía que non eras nadie y ahora te guinda ti podes ir. Nadie mira pra ti ni se atende, busca otro sitio donde poidas vivir. Bueno, pois nada, agradecer moito a toda a xente de Músicos a Vivo este premio, sobre todo tendo en conta o proxecto que é un proxecto con moi pouca visibilidade, non? Porque vimos de Lugo, que está un poquinho fora do queixo de Coruña, Santiago e Ourense, a reivindicar tamén un poquinho a visibilidade dos músicos do interior, non? E por outra parte, pois, somos unha banda de moita xente e nestes tempos de pequeno formato, de poucos cartos, de pequenas salas, é complicado mover unha banda así, non? E pouco máis, solo, bueno, dedicar este premio a Noelia González, non? Que é unha amiga e compañeira que xa non está entre nós, que é a cantante do grupo, pero que o premio tamén seu como a noso, desde logo. E nada máis. Moitas gracias. Ora toca finalista na categoría de músicas do mundo. Dos fíos invisibles chegan as cores. Trilitrate. Dous. Imos ver que acontecerá. Dos fíos invisibles chegan as cores. Somos las mañanas, ya no busques más. Nos podemos estar a donde irnos. Quédate con nosotros, comienza a bailar. Ay, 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 ay. Cantaremos hasta no poder más. Ay, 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 ay. Cantadita, ven con nosotros, ay, ay, ay.
enchen de fíos aquí de cores. Eu non sei, queredes decir algo? No, envolvela. Envolvela de fíos que non subides, vos. Que hai máis xente aí. Eu dando invitacións aquí para todo o mundo e agora me deixades aquí sola. Pues sola non, que estou moi acompañada. Bueno, moitas gracias por este premio. Aparte que estas dos personas a mí me ensinaron moitas cousas. Estou moi agradecida por Mercedes e por Ave, que coincidimos por aí, agora que me dé un premio, mira que... Gracias a Virxilio por acompañarme neste proxecto, el é tan creador como a min, e bueno, pois Marcelo un gran colaborador da última reta da grabación do disco, Javi Gedellas, que non está, tamén este premio para él, que está en Portugal traballando, e por aquí hai xente de Pista 4 que me axudaron na produción e siguen axudando, Cultura Activa no vídeo, Afonso, Fernando non está, e toda a xente de Cultura Activa. Non sei que máis. Bueno, non me vou a estender, se queres decir algo vos. Pa ti. Bueno, aí está. Bueno, moitas gracias. Bueno, Pancho La Peña tamén está no disco, que tamén fixo os diseños, que se me olvidaba. Tamén por Pancho. Eu quería que Virxilio dixera algo, pero non hai maneira. Continuamos. Os finalistas na categoría de música infantil son... Pablo Díaz e a banda Tic Tac Toc. Chiquixoque Fiu Fiu. Variado e abundante, dejando ser aquí. Golfiños. E o premio vai para... Pablo Díaz e a banda Tic Tac Toc. Graciñas, moitas gracias, que bonito, que bonito. Gracias por compartir, sobre todo, a nominación con dous grandes traballos, Chiquixoque Fiu Fiu, e como é Golfiños tamén, que están en galego os tres, que traballamos todos en galego e traballamos polos nenos. Contra as enquisas e contra todo traballamos. Gracias aos que non están, a Olga Kerk, a Carlos Freire, a Alex Fente, aquí temos a Antón Díaz, e a Diego Barral, e eu son Pablo Díaz, canto de noite, canto de día. Xa para rematar unha cousa, os músicos na Galiza non temos medo escénico, que temos ganas de bolos, de currar, de que baixen o IVA cultural, de moitas cousas. Adiante os músicos galegos! E a asociarse! Finalistas na categoría de música clásica e contemporánea. Orquestra Vigo 430. Sounding Images. Samuel Diz. E o premio vai para Orquestra Vigo 430. Mándasme tocar la rumba, eu a rumba non a sei, para quen entrou no baile, eu a rumba tocarei, eu a rumba tocarei, ai a la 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 la, ai a la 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 la, ai a la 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 la.
Bueno, a verdad, solo podemos dicir moitísimas grazas. Moitísimas grazas a todos, non só da nosa parte, sino dos máis de 60 músicos que participan en cada un dos nosos concertos e que agora mesmo non poden estar aquí con nós precisamente porque están nun intenso ensaio para un dos concertos deste domingo. Moitísimas grazas a todos por un proxecto de música clásica feito en galego, en Galicia e con músicos de Galicia. Gracias. Antes de dar a coñecer os gañadores na última categoría, que sería Reggae Ska e Mestizaxe, que o fará Mercedes, eu quixera a título persoal por en valor estes premios, a necesidade destes premios na súa segunda edición, dos premios Martín Kodax, a necesidade de, en momentos de clara ausencia de institucións que teñen que facerse cargo da música deste país, clara ausencia delas, eu diría que clara non vontade de valorar a música deste país, quero por de manifesto que hai unha asociación que intenta aglutinar os músicos, porque así é a única forma de facermos algo xuntos. Eso é o que eu penso. Totalmente de acordo. E, ademais, tamén gustaríame facer unha pequena reflexión polo como se está facendo esta edición. Unha edición que se quere facer dende a normalidade, que podría dicir dende o feminino, pero non é así, simplemente a normalidade de que podería ser todo en femenino, ou todo en masculino, ou todo en transxénero, ou todo transexual, simplemente esa normalidade sin unha submisión, que o que acontece en todos os eidos son esas operacións conceptuais que acaban afectando as persoas por unha fantasía aceptada. Imos aló. Cal me toca agora? Moi ben, porque ali ven armando un pouco de lío. Finalistas na categoría de Reggae, Ska e Mestizaxe. Zamaramande. D'aquí da Ría. Transilvania. Imos aló. Zamaramandi. Todos me din que no la sabes, como queres a ese rapaz. Eu non sei o porqué, pero quero estar con él. Ay, la, la, la. Ay, la, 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 la. Sabes ti como eu te quero a ti. Se non sabes, dame igual, eu contigo quero estar. Sabes ti como eu te quero a ti. Se non sabes, dame igual, eu contigo vou a estar. Bueno, moitas gracias por otorgar un premio a unha banda que ainda que levamos bastantes anos traballando polo reggae. Acabamos de facer o noso primeiro disco. Creo que este premio é de entregar tamén de repartilo con todos os que participaron neste disco, mecenas a través da plataforma de crowdfunding, que o fixeron posible económicamente, e todos os que participaron, produtores, público nos concertos de presentación. E, bueno, creo que un premio, o ano pasado subín aquí arriba con Transilvanians, e para min un placer volver a subir, porque realmente as bandas de reggae, ska e música xamaicana están tendo relevancia, e animo outra vez outro ano a que os músicos toquen este estilo,
porque así poderemos ter máis incertidumbre nos seguintes anos e que suban as bandas, que se falla máis reggae, máis ska e máis música. Pois nada, moitas gracias. Que van ser? Que sí que son. Pero a ver, usted di que son de Pazos? Sí, son de Pazos. E de quen veñen sendo? Unha é a neta do Furón e a outra é a neta dunha vella que xa morreu hai moito tempo que non me acordo. Como se chamaba aquela, Isaura? Eu non sei, eu desta xente nova non coñezo ninguén. A ver, nena, ti non era a neta do Furón? Sí que é, o que pasa que ela non o sabe, pero é cuspidiña. A ver, madriña, pero se ela di que non é, non será, ou que? Ai, que inocentiña me és. E logo porque pensa que lle chamaban o Furón. Bueno, fixéstelo moi ben, nena, moi ben, moi ben. As balas, dis que vos chamades, non? Fíxate, case como a nós. As balas, as bravas. Se forades tres, ainda vos podían confundir con nós. Ti, ademais, tes un aire a min, non levas gafas, pero temos un aire. Cuspidiñas. Únicamente pola música, que aí si que non nos confunden, estas atronan a Cristo. Ai, tronan. Ai, bueno, pois a mí, se che digo a verdade, ainda me gustaba máis tocar con elas que con vos. Madriña, non sabía eu que lle gustara a música esta. O pum? Sí. É tremendo. A mí o que pasa é que xa me colleu algo maior, que eso non. Bueno, así que lle gusta o pun, sí. Sí. Os punkis tamén. A mí gustabanme moito aqueles que eran así como a ti, delgadiños, altos, espijados, non sabes? Aqueles... Para mí non mires que eu non sei nada deso. Sí, mullar, sí, os que levaban as perreras así por aquí, polos ollos, e que levaban aquelas cazadoritas de cremalleras. Eso que ainda hoxe non ten televisión, Ai, aquí, pero teño radio casé. Además, teño todas as súas cintas. A mí gustábame moito aquela canción. A ver, espera que vos digo como era. Era aquela...
Era moi bonita, teño bailado... Aquela, como era? Pero eso eran os Ramones. Esos, os Monchos, esos, júntame. Dalle, dalle aí, dalle. A ver, a ver. Eses moito me gustaban, Dios. É máis... Espera. Ainda me gustaba máis outra, como era? Espera, madriña. Deixa aí, sabe, porque aquí a cousa ten que continuar, Xa falamos dentro, vale? Sí, vente pa aquí que ainda che vai dar un infarto. Vai. Ai, gustábame moito tamén outros, como eran aqueles, os Clash. O que pasa é que eles son máis difíciles de tocar. Pero, mire, sabe que? Vamos probar dentro ca lata de pimentón, xa verá que ben lle sae. Ai, bueno, calata sí, que fai máis ruido. Dalle recordos ao furón, nena. Let's go. Anda, pasa. Let's go. Moi boas. A ti gustache o punk, Sonia? Claro que sí, García. A min gustame o punk, pero tamén gustame a xente sen prexuizos e aberta a novas sonoridades e, afortunadamente, nesta sala hai moita desta xente. Pois aí está o poder da música que pode cambiar as persoas como ferramenta de transformación social. Bueno, vayamos ao chollo. Aquí caben todos os sons, García, así que empezamos. Pois os proxectos finalistas na categoría de rock son... Pro. Narf Trío. Que se vaya preparando, non estamos uma lã. De Cornelius. E o premio vai para... Cro. Bueno, boas noites. Antes de nada, agradecer a todas as compañeiras e compañeiros, ser recoñecido polos colegas de profesión é algo moi emocionante. Para nós, a profesión de músicos é a profesión máis bonita do mundo. A pena, a mágoa é que non é ben unha profesión, xa que moitos de nós temos que ter outros traballos para poder desenvolver os nosos proxectos colectivos con liberdade. Así que nos ides permitir unha pequena autocrítica. En primeiro lugar, felicitar a Asociación de Músicos ao Vivo por continuar viva, pese a escasa participación e movilización dos músicos. En segundo lugar, queríamos propoñer que temos unha vontade, temos a vontade que creo que compartimos moitos, de que ademais de recoñecernos de forma individual como artistas, con premios e galas, deberíamos recoñecernos dunha vez como un colectivo de traballadores e loitar por os nosos dereitos laborais. Moitos de nós non temos eses dereitos laborais e, a pesar de ter proxectos recoñecidos máis ou menos de calidade ou tal, non somos considerados nin músicos profesionais
nin cultura. Así que invitamos a todo o mundo a que, igual que acudimos en masa aos premios, ás votacións e ás galas, comecemos a acudir en masa ás asambleas da asociación para propoñer ideas para loitar dunha vez e dignificar a profesión de músico, que, como xa dixen, é a profesión máis bonita de todas. E por último, dedicar o premio a uns grandes ausentes desta gala, que son os centros sociais e culturais autoxestionados e sen ánimo de lucro, repito, sen ánimo de lucro, que defenden e loitan cada día porque a cultura neste país sexa libre. Porque se a sanidade é un dereito, se a educación é un dereito, a cultura ten que ser un dereito e non unha industria como nos queren vender. Moitas gracias, forza e que continúa a festa. Finalistas na categoría de música tradicional galega. Malvela. David Salvado. Reixadura. And the winner is... E o premio vai para... David Salvado. Gracias. A verdade é que non me esperaba este premio porque teño outros contrincantes maravillosos. Un aplauso para eles. Pero, bueno, o que me toca decir é que estou contentísimo, sobre todo que signifique que haxa un premio especial para a música tradicional galega, que é fermosísima, maravillosa, e eu teño a sorte de saber facelo bastante ben. Moitas gracias. Quería dedicar este premio que é máis dela que meu, a Aitana. Un aplauso para Aitana. Tamén yo quero dedicar a todas as vellas, e digo vellas en feminino, deste país que cantan e tocan como as fillas bravas. Aplauso, por favor. E en moi especial a quen me ensinou a vivir e a quen me ensinaron a sentir este xeito de sentir que eu teño, os meus pais que están aquí. Gracias. Vale, pois agora imos coa categoría de jazz, músicas improvisadas. Os finalistas son... Sumra. Felipe Villar Trío. Xan Campos Trío. E o premio vai para Sumra.
Bueno, moitas gracias por este premio, un premio a tres músicos un tanto extraños que un día nos juntamos ca única idea de facer música xuntos e compartir esta experiencia con todos os que queren estar nos outros concertos. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias. Nos lembrámonos especialmente do público que cando nos xuntamos hai 15 anos e nos colocábamos da nosa música, estaban aí compartindo con nós e pasan un mogollón de anos e siguen con nós. E a verdade que é o que realmente nos sacamos en limpo despois de todo este tempo. E un saludo moi especial a Felipe, a José, a Max, a Xan Campos, a Horacio e a Iago, colegas de candidatura, músicos e, bueno, xeniais, e unha aperta tamén para eles. Bueno, nada, muchas gracias a toda la gente que nos ha querido en todos estos 15 años. Y muchas gracias para mí a dos personas que son Sacoe Martínez y Manolo Gutiérrez por hacer lo que hemos hecho y por seguir juntos. Gracias a todos también. Finalistas na categoría de electrónica. Subrosa. Pálida. Crisálid 9. E o premio vai para Subrosa. Moitas grazas a todos. Gustaríanos este premio adicalo ás nosas nais. Xa levábamos uns días pensando en nelo, porque foron un grande apoio no tempo que levamos, carreira curta pero moi intensa, e como dixo por aquí algún compañeiro, con moitos problemas para poder, sair adiante. Gustaríame un aplauso para a miña nai, que está xa aquí, Pepi, e para a nai de Xalo, Mayu. Bueno, adicalo tamén a Ana Lois, que sen ela non houbera sido posible facer o último disco, a José, a Nuri, Jero, toda a xente que estivo aí, que saben quenes son, non hai que dicir todos os nomes. O noso selo, ou non selo, que é Discos da Máquina, que sempre estivo aí, apoiándonos, un pedazo de selo, os grandes todos. O Músicos ao Vivo por facer isto outro ano, que ten moito mérito. Estamos agradecidísimos. Moitas gracias. Grazas. Sempre quixen facer isto. Finalistas na categoría de orquestras, grupos e músicas de verbena. Orquestra Os Modernos. Los abrazos que Claxon. momentos que marcan. Esa nena quiere un mambo bien a fuego. Los Satélites. Estamos juntos para seguir el fuego. Esa que se tiene. E o premio vai para
Orquesta Los Satélites. Moi boas noites, gracias a todos. Un saúdo antes de nada aos modernos, aos compañeros de Claxon. Nada, oye, que viva a música, pop, metal, folk, toda a música, de acordo? Moitísimas gracias a todos. De verdad, que maravilla de peza, É que é unha maravilla, é que me encanta, é que, además, esta non é do Soutullo. Logo a ser do neto de Reveriano. Sí, sí, claro. Mira, dá justo ver a unha rapaza tan nova e tan ben preparada. Claro, tan nova xa non é. Ben preparada, sí. Mira, eu digo de verdade que case me emocionei tanto como con algunha das coplas que cantamos nós. Non compares, muller, non ten que ver unha cousa ca outra. Sí que ten que ver, todo é música. A ver, ti como te chamas? Brenda. Pois prenda, que todo é música. Brenda. Bueno, pois foi o que eu dixen, prenda. Bueno, non enredes ahora con eso. Eu estou de acordo en que todo é música. Ainda que Benedita pensa que hai categorías e que hai música con máis categoría que a outra. Eu non penso eso, eu que dixo que dela non ten nada que ver con oso. Bueno, eu estou disposta a cantar contigo aquí o que faga falta. Unha copliña, lo? Sí, unha cousa. Pero que non será mellor logo que... Mira, que ela toque unha cousa que saibamos nós. E non nós o dela. Bueno, non vexo por qué. Non, digo porque como non ensaiamos. Pois non sei eu porque ti nada tido ensaio, que hai que ensaiarlo. Non, digo por ela. Non sei, calquera cousiña fácil para que lle sexe fácil, non sei, unha Por copla... exemplo, aquela de a filla da miña nai non ten pelos na paxara de subir en os piñeiros e baixar escarranchadas. Sí. Esa. Pero aí cando di os piñeiros o que quere decir son os carallos. Xa, madriña, xa sabe todo o mundo o que quere dicir. Eu non sei, vexo que é un pouquiño bruta, non? Ti non te tomes a mal, nena? A min esta pareceme ben. Ah, sí? Pois esta. As teclas. Aí. A ver, vai. A filla da miña nai non ten pelo na paxara de subir os piñeiros e baixar escarrachada. Que ben soa, que
Benzoa. É que non Vas hai máis... ter razón, Claro. Benedita. É que cambiando 4 cousiñas é que xa cambia completamente. É que Pois a mí non me convence isto. A mí gustame máis cando é de piano, piano, cando é de pandeireta, pandeireta, e cando é de pun, guitarra e leña. Bueno, ti está calada e escoita, vas ver como se poden cambiar as cousas e se poden mesturar unhas con outras e como encaixan as pezas todas e non hai problema ningún. A ver. A ver, dalle aí. A filla da miña nai non ten pelos na paxara de subir aos piñeiros e baixar a escarranchada. Diz que a cona non ten fondo. Ai, a cona fondo ten. Se o carallo é pequeno, a cona que culpa ten. A cona que culpa ten. Diz que a cona non ten fondo. Ai, a cona fondo ten. Se o carallo é pequeno, a cona que culpa, a cona que culpa, a cona que culpa che ten. Moi ben. Carai, non se coñecía eu esa Valencia, Isaura. Non ten moito mérito, pero para min isto é como, non sei, como tocar os Sex Pistols con violín. Non lle vexo o rollo. Bueno, eu non sei, se Brenda quere, lle interesa, eu montámoslo dúo rapidamente. Bueno, pois mentras quedades aí arreglando as vosas cousas, eu marcho que teño que tomar a pastilla. Espera aí, madriña. Non espero nada, que teño que tomar a pastilla. Bueno. Mira, a ver, ti, por exemplo, para ensaiar, que día che ben así de semana? Isaura, ven que se abriron o viño, corre. Bueno, poderei tomar a teño que pastilla co marchar. viño. Ela non vas poder. Eu marcho que teño que marchar, pero eu non sei, por exemplo, non sei, pois martes á tarde. Eu fago sempre unhas rosquillas os martes e preparo un chocolate, se queres. Bueno, vai ensaiando e despois xa miramos. Hola. Boas noites a todas e a todos. Somos moita xente. Espero que o ano que ven que sexamos moitísimos máis. Casi que temos que cambiar de sitio porque xa non cabemos. Veña, vamos ao asunto. Nada, boas noites a todos, sen desmerecer, porque estades todos moi guapos, non arranxado tan mal como eu. Imos xa a dar os premios. O primeiro premio que imos a dar vai a ser para os proxectos finalistas no hip hop e músicas urbanas. Esfuerzo por hoy, miedo a discutir por no volver. Boiza. Los sentimientos en clave de esta canción. Cando falo non escoito, cando escoito non me calo, vivindo no presente. Son do galpón. Cando falo non escoito, cando escoito non me calo. Oh, what I feel is Aida Alonso. because it's out of me, because it's in. Ben, e o premio vai para... Boiza. Moitas gracias. De verdad que faime moitísima ilusión, porque ademais o ano pasado quedei de finalista tamén. A verdade é que todos vos, compañeiros e compañeiras, demostrastedesme o vos apoio este ano, así que moitísimas gracias, de verdade.
que faime moita ilusión. E quero agradecer tamén a todos os músicos de Músicos ao Vivo, a asociación, e a todos os músicos que participan e participaron nos meus proxectos, cantantes tamén, dos que estou moi orgullosa. Bueno, a verdade é que non me preparei nada, porque o ano pasado preparei e non foi, e dixen, para que? Para que o vou preparar? Se total é mellor dicir o que saia. Así que quero agradecer a todos aqueles tamén que me deron nestes 12 anos de carreira á espalda, porque a verdade é que iso faime cada vez valorar, ser máis forte, pelexar e seguir traballando ante calquera problema. Da igual, facendo soul en galego, en español, defendendo este xénero que, bueno, algo, digamos, que ten poucos autores, poucos músicos que o fagan, pero cada vez hai máis, do que me aledo moito. Así que nada, solamente dedicar a Wotown, a Vigou Negrosón, a miña familia e os meus amigos. Moitísimas gracias, compañeiros, de verdade, é un orgullo. Gracias. Os finalistas na categoría de folk son Bahamón de Lamas e Romero. Cuarteto Caramuxo. Caxade. Ben, e o premio vai para o Cuarteto Caramuxo. Uah. Xa podedes ver que estamos contentísimos. A ver, por partes. Non se nota. Gracias. A ver si non me perdo. Compartilo, por suposto, con Bahamón de Lamas e Romero, que son os tipos, aparte de moi bons músicos, moi boa xente, pero vades a permitirme que o compartamos sobre todo con Caxade, porque Caxade é Cuarteto Caramuxo, tío. Isto tamén é teu. Non queres subir, pero isto tamén é teu. Caxade foi Cuarteto Caramuxo hasta fai un ano, e Cuarteto Caramuxo lle debe moito a Caxade, así que tamén é teu. E así tamén me acordo de toda a xente que pasou por Cuarteto Caramuxo, que tampouco é que foran moitos, pero nos principios estivo Cando Lorenzo, pero sí hai xente que hai que nombrar, é dicir, Mónica Denut, que xa levou o seu premio, tamén ten un cachiño de Cuarteto Caramuxo porque é a nosa cantante. Cando necesitamos unha cantante sempre está Mónica. E despois está, por suposto, Patricia, que é a que se está encargando de que podamos chegar a tocar por aí, porque é a que se encarga de vendernos. Bueno, nos intentamos vendernos, pero Patricia o sabe facer muitísimo millor. Vilas, que é o noso técnico de son, ás veces tamén moldes, para acordarnos aquí tamén de que nos sonamos gracias a que eles están do outro lado e son tan importantes como a nós. E se non temos un tipo como Vilas, que non só un técnico de son espectacular, sino que encima é un musicazo, nos non sonaríamos como sonamos. Despois tamén para que vexades que Cuarteto Caramuxo é moito máis que música, creo que
Bueno, isto estou dicindo eu, pero espero que eles estén de acordo comigo, porque a verdad, claro, eu sempre son o que fala e ao final falo o que me sale das narices e tal. Pero tamén sei que van a estar de acordo en que este premio compartamos con Avelino González. E Avelino González non é músico, pero sin Avelino González nós non seríamos Cuarteto Caramuxo tal e como coñecedes, porque Avelino González é un espectacular actor que nos dá moitísima caña e o responsable de que a nosa posta en escena sea non demasiado mala. É dicir, que isto tamén é de Avelino González. Moitísimas gracias tamén por iso. Bueno, vou a ser máis repetido, porque senón matadesme. Vamos a dedicalo a familias, a todas as familias nosas, porque xa somos uns rapaces un pouco maiorciños e temos que dedicarlo a todas as mulleres do Cuarteto Caramuxo, empezando por, a ver se así non me esquezo de todo, dende Iria, Elena, Ana, Natalia e María, é dicir, as mulleres de todos estes individuos, e eu, como non teño muller, mamá, vai pa ti que non quixeches viñer aquí comigo, así que tamén vai contigo. Reivindicacións, porque todo isto hai que acabarlo reivindicando. Como CRO xa fixo reivindicación como músicos e como asociación e como industria, vamos a facer outra pequena reivindicación. É dicir, nos levamos, creo que, máis de 20 anos tocando xuntos, pois a Televisión de Galicia aínda nunca nos invitou a participar en ningún programa. Ao mellor, a visibilidade dos músicos galegos pasa porque os medios se impliquen na visibilidade da música que se fai en Galicia. E a última reivindicación vai para as autoridades, que tamén había que darlles caña. Está moi ben que nos apoyen a asociación, que os medios nos apoyen, pero non descuiden, nós somos todos ensinantes. Nós, aparte de músicos, como ben dixeron por aí, non podemos vivir da música, aínda que a algún, a mellor nos encantaría vivir exclusivamente de ser músicos, vivimos do ensino. E o ensino está matando a música. Así que a música ten que estar no ensino primario e no ensino de secundario sin ninguna dúbida, porque senón non teremos público. Moitas gracias. Bueno, agora imos co outro apartado. Entramos nos finalistas na categoría do metal. Música, estamos a falar sempre. Afónica. Now. Machina. Ben, e o premio vai para Now. Mi madriña, isto sí que non esperábamos. Pásanos como a Goiza, que preparamos o discurso ano pasado. Este ano dixemos, vamos, bueno, imos por partes. Imos a dedicarlo antes de nada ao máis importante, as nosas familias. Les queremos dedicar a Sonia, a Carme, a Sabela, a Inés, a Sara Oliva, a Saleta, a Soniña. Logo tamén queremos dedicarlo ao que para nós é o noso gurú espiritual, unha persoa sen a que non tería sentido, que forma parte do que é a filosofía da banda, que é o noso manager, e aparte de todo amigo, Xosé Grajal, de Santa Guerrilla Producións. Queremos dedicarlle este boneco a xente que nos sigue, a xente que canta con as nosas cancións, que nos dá o seu apoio, porque esta loita senón para nós despois de 9 anos non tería sentido. E a verdade é que nos sentimos superarroupados por eles e por elas, e iso que fai que teña sentido esta banda. E xa por último,
dicir que nos encantaría que esta gala fora retransmitida en directo pola CRTVG, que é a televisión pública dos galegos e das galegas, que pagamos todos. Encantaríanos iso, como nos encantaría que o seu telediario non fose un nodo nauseabundo e manipulador ao servizo do Partido Popular. Como do mesmo xeito, tamén nos encantaría que existise un programa na CRTVG, na televisión pública dos galegos e das galegas, no que estivese ou houvese música en directo. Eso para nós sería, pois, a verdade que algo moi importante. E xa por último, adicar este premio a todos os músicos que, igual que nós, e a todas as músicas que cantan na lingua propia do noso país, en galego. Por iso, na nosa categoría queremos compartir o premio con Machina e con todos os nominados que os están aquí que o pregan a lingua propia. E xa por último, e xa marchamos, dicímolo ben claro e ben forte. Nos estamos nistos sabendo claramente que máis cedo que tarde venceremos nós. Venceremos? Venceremos? Que viva a música galega, que viva Galiza Ceime, xente! Ben, agora os finalistas na categoría de pop e indie. Ataque Escampe. Hoxe visto unha partida, a mirada única, noite esquizofrénica. Sola, solo pasa. Silvia Penide. Parte mucho, dejando despacito, como un susurro con su modo cuidado. Suficientes. Los Chavales. Porque con creces la pena que yo sufrí. Ya está. Espera. Bueno, gañou Ataque Escape. Bueno, xa temos a nosa melómana. Non imos dicir nada reivindicativo porque non somos un grupo de pop indie. Facemos pop, nada máis, pop para divertirse. Acabamos de sacar un disco que se chama Disco Vermello, pero o da cor é porque nos gusta esa cor, como podedes ver, porque nos gusta a bandeira china. Non somos nin de esquerdas nin de dereitas, somos de China. Por eso levamos estas garabatas que vimos de comprar no chino que hai vindo pa aquí desde Santiago. O que sí, estamos moi agradecidas a toda a xente que nos votou, compartimos o premio con Silvia Penide, con os chavales, e compartimos sobre todo con toda a xente que nos apoiou desde o principio, cando eran tempos complicados, eu ainda tocaba a batería daquela, xente como Benxamín Otero, como Noel Feáns, como Xurxo Souto, xente que nos apoiou, os sitios que apostaron por nós, como a Casa Encantada de Santiago, o Café Uf de Vigo, a Xentalla do Pichel de Santiago tamén, os músicos que estiveron desde o principio, como Adrián Estévez, como Pac Estévez, coincide, e como Marco Gelpi. Moitas gracias. Bueno, noso último premio. Eu antes de darlo quería decir un par de cousas. Unha, que quero lembrar a toda esa xente que está ao noso redor, dos músicos, os técnicos de son, os técnicos de luces, os pipas, os backliners, esa xente do audiovisual que nos axuda a facer un montón de cousas e que hoxe non está nomeada.
E logo, por último, como estiven no Xabarín, estou de acordo co que dixo a Berraba de Mercedes Peón e tantos outros hoxe, vou a facer de porco bravo e non vamos a ser 100.000, pero afíliate, nós tiñamos que ser moitos máis en músicos ao vivo, porque é a forma de poder loitar contra esas cousas que xa falou todo o mundo, non vou decir máis. Gracias. Bueno, imos coa última categoría nosa, que é os finalistas na categoría de canción de autor. Estos son os finalistas. As amoriñas maduras A cada canto. nas silveiras dos camiños. Chora desa e sola quen vai. Xoán Curiel. Da mágoa chora, chove en todo lugar, onde unha semente quere medir. Joel López. A los santos que no te lleven tan lejos como llegan tus pecados, para que seguir pidiendo. E o premio é para... A cada canto. Moitísimas grazas, en primeiro lugar, pois a todos os socios, a todas as socias e socios que nos cederon amablemente o seu voto. En segundo lugar, a xente que acude aos nosos e aos vosos concertos, a xente que paga unha entrada para escoitar música ao vivo. Este premio non é só noso, é tamén de Xoán Curiel e de Joel López, pero tamén de todos os proxectos que se presentaron na primeira fase dos premios, moitísimos proxectos. Agradecerlle a Víctor Lorenzo un ano máis que nos agasallase con estes fantásticos melómanos. E por último, como non, a músicos ao vivo, que están facendo un traballo increíble e que nos están permitindo disfrutar por segundo ano desta noite, da nosa noite, da noite da música. Moitísimas grazas. Que Dios me perdoe se non pensei agora mesmo estar en Momán, É que vamos a ver, parece mentira o bonito que lles quedou o teatro con 4 cousiñas que trouxemos. Foi unha pena que a vaca non quixera entrar no ascensor, senón estábamos como na casa, mismamente. É que dá xenio velo, como campa, Sí. É que cierre, Isaura, que categoría, Ai, é que na casa da Pinanta levamos toda a vida facendo xerres con somieres. Ai, verse Algo tiño que valer a experiencia. E que me dicides da bañeira? É a nosa, non? Veu da lá tamén. Sí, claro que veu. Moitos cus se teñen lavado nesta bañeira antes de levála para o Prado. Madriña. E logo, e despois de non estar no Prado ainda lavou uns cuantos tamén. Algún apuro. Mira, Lucía, ti vas aquí. Mira, como dixo que chamaba esta. Lucía. Lucía, que máis? Martínez. Logo, igual é parente dos Martínez dali de Follante. Non sei. Mira, Lucía, e logo ti que tocas? Ben se ve que toca a batería, madriña. Bueno. E logo darlle o pum. Mira que lle deu forte esta muller polo pum. Bueno, eu punk non, eu o que son é batería de jazz. Jazz. Iso que é? Ai, pero ti tamén faz cada pregunta tamén. Non quererá que defina aquí o que é o jazz en 2 palabras, non? Logo, nin que fora tan difícil. Ai. Pues non sei, logo toca, a ver como soa o jazz ese, a ver como... Bueno. Non sei se é tan complicado de explicar. Vou apañar un pouco eso porque eu o do Ahora, que punk tú eres. Ai, como te puxeronme unha especial. E esto non o levas ti cando vas por aí. Non é unha batería esta, Eu non levo nada. Tes os chismes para tocar ou vamos a buscar un jarabullos por aí calquera cousa que haxa? Eso. Tes? Tá. Vou. Queres que facamos algo? Facemos? E toca con os jarabullos. Vou eu. A ver, dalle aí, a ver como vai o aire. Dalle aí.
Que? Quedou claro xa, non? Bueno, nada que non se poida facer cunha pandeireta. Ai, pois logo tocamos unha peza con ela, parecelle? Se ela se atreve... Eu atrévome, podemos facer eu dou un compás de 12 por 8, despois entramos todas, 4 compases, despois fago eu 4 compases. Tantos números que eu aí xa me perdo. A ver, que facemos? Como é isto? Bueno, entón eu conto e entramos todas. Bueno, pero é improvisar, entende? Non. Sí, bueno, é como tocar sen telo preparada. Vale. Bueno, vale. Sí, bueno. E logo como é? Quen empeza ou como é? Mire, isto ven sendo que unha empeza e as outras van atrás dela. E logo, cando se cansa, levanta a cabeza e pasa o chollo a outra, entende? Aí eso é a improvisación. Como facemos nós cando tocamos a pandeireta. Sí, como faz sempre ti, é así. Faz ti, moi ben. Bueno, veña, aí, veña. A ver. Sí. 4. Dicíades que era tan difícil o jazz. Pois eu vino facilísimo. Ainda non sei se montar unha escola de jazz ali en Momán. Ver dar unhas clases, Mire, é usted que vai dar un máster de culleres de buxo. Un máster do que faga falta. Vamos por ela, veña, Lucía, vamos ir montando a escola, vale? Vente para ali, que Momán estás moi ben. Mira, quedas aí, agora tocas ti. Queres algo de comer? Que chegaste tarde, queres comer algo? Unha tortilla, estou facendo unha tortilla aí atrás, Vete para outro viño, Isaura, vete para outro viño. Pero fagoche unha tortilla e traeche inmediatamente, son a borda casa, cuidado, Bueno, pois veño, valle dando aí. Ola a todos e a todas. Boas noites. Pois eu aquí, Gloria, síntome como na casa hoxe, Bueno, a verdade é que se está moi ben así, agora acompañada con músicos e demais, así ben cuidadiños, que teñamos luces, que teñamos de todo. É moi importante ter espacios tamén para tocar. Claro, porque tamén é moi importante estar protegido da chuvia, non? Para iso creáronse os premios Organistrum que entregaremos a continuación. Os proxectos finalistas na categoría de salas son Aturuxo. Garufa Club. Sala Capitol. E o premio vai para... Aturuxo! Ola, boas noites a todas e a todos. Bueno, estamos moi agradecidos ao compañeiro de traballo, colega, Mati, de estar aquí arriba. Para nós é unha honra recibir este premio, creo que é o primeiro que levamos, e estamos moi contentos. Agradecer a miña familia, aos compañeros de traballo, sin eles non sería viable para nada este proxecto, e, agradecer a que o público siga confiando na
na sala, podendo acceder pois cunha pequena entrada, non, para que todo se poida financiar. Asimismo, agradecer tamén aos compañeiros da Sala Capitol, Sala Garufa e outras salas que non se anotaron, non sei por qué. E larga vida a músicos ao vivo, por suposto. Bueno, moitas gracias, que siga a festa, gracias. E os finalistas na categoría de festivais son... Espazos sonoros. Festigal. Festival Sin Sal Son Estrella Galicia. E o premio vai para... Festigal. Bueno, pois moi agradecidos, un placer compartir a categoría con Sinsal, con Espazos Sonoros, é un luxo. Queremos agradecer tamén o traballo de músicos ao vivo por esta mención, por facernos finalistas a todos os socios, sodes vos os profesionais os que apostades polo festival. O festival leva desde o ano 2002 apostando pola cultura galega, por ser un escaparate de cultura, de música galega. O festival máis, ahora falas ti, pero é máis que música, non? É cultura, é identidade, non? Celebramos o 24 de xullo e o 25 de xullo, Día da Patria. Seguiremos apostando por esa data porque é identificativo noso. Creemos no festival como eso, reivindicación, como rebelión, como cultura e identidade, país. Queríamos dedicarlle este premio a todas as persoas voluntarias que ano a ano fan posible o festival e tamén, sobre todo, as músicas e os músicos que tedes pasado polos escenarios do festival porque tamén o facedes posible esa gran festa no Día da Patria Galega, non? E nestes tempos duros, xa o dixeron antes, as músicas e os músicos que subistes antes, son tempos moi duros para a nosa cultura. Todos os días chocamos contra esa muralla de pedra da Xunta de Galiza que non só das as costas as persoas que queren facer creación, que queren crear, que queren facer arte na nosa lingua, no noso país. Non só nos dá as costas, sino que tamén os intenta estrangular e quitarlle todas as posibilidades para poder traballar do seu, non? E este premio danos moitísimas máis ilusións, moitísimas máis forzas para seguir facendo que o festival sexa ese escaparate, ese escenario para toda a xente que crea día a día desde este país música e da mellor arte. Moitísimas grazas. Viva a música galega e vivan os premios da música. E grazas tamén a xente que traballou con nós todos estes anos na organización. Pois que ben que subiran todos e darnos bicos e abrazos, que é unha das cousas máis fermosas que hai e gratis, ademais, de momento. Bueno, os finalistas na categoría de espazos de comunicación musical son
Gaceta Música. Que van comenzar ahora a súa proba. A primeira vez que ves o Festival de Pardines. Bueno, todos lados, nos damos Marcos da Parroquia do Lado. Xa chegaron, xa están aquí, e con eles a festa, banda, baile, asalto. Planeta Furancho. Un dos grupos, o mellor. Moi boa noite, benvidos, benvidas a este acuario sonoro dos Tres Peixes Voando. Tres Peixes Voando. Un Marraso, un Bacallao, Xavier Díaz e Guillermo Fernández nos micrófonos da Radio Galega. E o premio é para... Planeta Furancho! Nada, noso adicarllo fundamentalmente a Xavier e a Guille, que andan aí polo medio, que nos fan pois unha hora a semana de radio de primeirísima división, de primeira calidade. Vai por eles, tamén por Daniel Avesedo e toda a xente de Gaceta Música, que traballan dentro altruismo, facendo difusión, algo que a música deste país creemos que precisa, non? Tamén adicarllo ao compartilo, é unha pena rompelo en cachiños, pero habería que facelo, e dividilo entre cada unha das cancións que son no programa nestas máis de 1200 edicións do Planeta Furancho, entre cada canción, entre cada palabra que soou, entre cada músico que veu visitarnos, que nos contou a súa vida musical, e nada, moitísimas grazas, que siga a música, avante toda, temos un tesouro de país, chao. Ninguén recolleu ningún dos sobres dos 18. Outro mundo é posible. Un mundo onde a música sí importa, onde os músicos e músicas se asocian en liberdade, movidos polo ben común, polo interés lexítimo, na defensa dunha profesión maravillosa, dun oficio máxico, dunha industria única. Un mundo onde os vellos e os novos se atopan e aprenden uns doutros, onde se lembra o que foi, se disfruta o que hai e se pelexa polo que virá. Un mundo onde non hai sitio para os reproches e as excusas, e si hai sitio para a confianza e o esforzo. Outro mundo é posible, un mundo onde a empresa privada non vinculada ao sector cultural é quen de investir en cultura, en música de proximidade, sen complexos, con orgullo, sen reservas, con intelixencia e con amor ao propio. Un mundo onde o corazón e a ilusión teñen un oco privilexiado nos balances anuais. Outro mundo é posible, un mundo onde as administracións, as políticas e os políticos están ao servizo das ideas, por riba de fronteiras competenciais, de siglas ou bandeiras. Un mundo onde a emoción e a paixón determinan as partidas orzamentarias. Outro mundo é posible, un mundo onde os pequenos se unen aos grandes, onde todo un sector cultural que sufre, que loita, que non se resigna e que ama profundamente o que fai, apoia e alenta sen fisuras un horizonte común, máis normalizado, máis maduro e máis vivo e forte que nunca. Outro mundo é posible e é maravilloso, porque está todo por facer e ninguén o vai facer por nós. A primeira xunta directiva de Músicos ao Vivo comezou hai 6 anos unha andadura que agora remata. Todo o traballo e os esforzos para chegar ata aquí non son absolutamente nada se o comparamos coa satisfacción e a felicidade que nos veu de volta. Agora, tócalle o relevo a outros músicos e músicas, outra xunta directiva que soñe con outros mundos posibles e que sexa quen de contaxiarnos a ilusión de traballar para facelos realidade entre todos e todas nós. Vémonos nos concertos. Gracias. Moitas grazas. Grazas. Falta un premio
E como ano pasado, queremos contar cun representante, unha representante do noso patrocinador principal, que son as bodegas Martín Kodax, e con un representante dunha asociación a nivel estatal que nos apoiou dende o primeiro momento, que é AIE, e no seu nome veñen María Garrido, de Martín Kodax, e Javier Campillo, de AIE, para entregar o premio honorífico deste ano. Boas noites. Con tu permiso, María, en esta gala de la normalidad me ha tocado a mí, a un músico extremeño, el presentar los premios más importantes a toda una carrera. Desde AIE también decir que es una institución que os quiere y sobre todo que os necesita y que siempre ha estado con vosotros y estará. Y sin más preámbulos, o premio honorífico Músicos ao Vivo 2014 vai para NHU. Grazas a todos, sobre todo, a Asociación de Músicos ao Vivo, que acordáronse despois de X tempo de nós. Para nós foi unha inmensa alegría de que todavía hai xente que recorda o noso esforzo e a nosa contribución á música de rock. Neste caso, cantando en galego, nada máis, que fale alguén máis que quer falar. Grazas. Eu quería darlle as grazas a todo o mundo, sobre todo o premio é bonito porque os que dan o premio son músicos, entonces para nós eso é o mellor. Nós, de todas maneiras, estamos acostumbrados a levar moitos premios, pero como este ningún. Gracias. Bueno, perdón, que hai algún falta xente aquí, algún está enfermo, non poido vir, e outros, pero non vou nombrar a nadie porque sería moita xente por aquí, por este grupo, pasou moita xente, eles xa saben quen son, e nada máis. Gracias. Simplemente quiero compartir con vosotros una clave. Progresivo, experimental.
Comezan as historias con homes encumados, remata sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbias lendas vellas que non queren nen lembrar. Pouquiño a pouco ímonos situando, construindo barricadas no país dos alalás. Nos en corpo e alma, nos mercando calma, nos cousa por cousa sen podernos despistar. Nos aleitadoras, nos conquistadoras, brillantes activistas da vida cotiá, e nos que resistimos a séculos de forza, e nosas matriarcas do país de un tal Breogán. Comezan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbias lendas vellas que non queren nen lembrar. De turbias lendas vellas que non queren nen lembrar. Nos aleitadoras, nos conquistadoras, brillantes activistas da vida cotiá, e nos que resistimos a séculos de forza, e nosas matriarcas do país dun tal Breogán, e nos aleitadoras, nos conquistadoras, brillantes activistas da vida cotiá, e nos que resistimos a séculos de forza, e nosas matriarcas do país dun tal Breogán. Dende Músicos ao Vivo convidamos aos premiados e premiadas a que subades ao palco con nós. Se vos presta, facemos unha fotiño de grupo. Até o ano que ven.